dende a Xunta de Galicia se está a traballar para que realmente os tantos servicios que nos proporciona Internet como fomentando diferentes iniciativas que impulsen a presencia do galego na rede e a normalización no seu uso en toda a sociedade. Este é un camiño que está marcado na nosa axenda digital, a axenda 2014.gal, que precisamente ten dentro das súas estrategias básicas construir unha identidade propia na rede no que ten que ver coa cultura e a lingua galega. De aí que o goberno galego impulsase e apoiase esa iniciativa tan importante para Galicia como é o dominio.gal, que, como saben vostedes, estamos aí nesa fase de evaluación, de avaliación de candidaturas a través do organismo europeo ICANN e que todos esperamos que o poidamos celebrar no 2013. Non é a única iniciativa que se está a apoiar en o goberno galego, senón que tamén, por suposto, outra iniciativa promovida pola Estrategia Xeral de Política Lingüística, como é o Twitter, a campaña do Twitter en galego, porque entendemos que é aí, nas redes sociais, en internet, onde temos que promover o uso da nosa lingua. Tamén estamos a traballar en deasencia na promoción e o apoio a todos os colectivos, a todas as asociacións de usuarios que están a traballar na traducción de software ao galego, na traducción de software libre ao galego, tamén un elemento fundamental. Moita xente que está a traballar na nosa terra en que realmente todo o software se traduzca ao galego. E tamén se está a traballar noutra iniciativa de que realmente podamos ter a disposición de todas as administracións públicas un sistema de traducción automática global, tanto para a administración autonómica como tamén para as administracións locais.